O século cambalache que diría Gardel facía o paso do Ecuador tras medio século de guerras. Os anos 50 comezan cos mundiais de Brasil. A morte de Eva Perón en 1952 e un ano despois o primeiro intento do galego Fidel de chimpar a Batista. Foron 3 acontecementos próximos a milleiros de galegos que se viran na circunstancia de emigrar, de colaborar despois na construción dos países de acollida e de retornar finalmente con novos sinais de identidade. A modernización de Galicia a comezos do século XX nunca se entendería sen as achegas dos indianos, e a proliferación de bares con nomes de capitais europeas nos anos 60 tampouco. O malo e o bo da emigración segue sendo obxeto de debate, aínda que coincidamos en que as músicas que trouxeron puxéronnos a bailar. Todo comezou cunha certa finura e rematou no que rematou, na electropachangalí. Aínda que toda a historia ten uns antecedentes, unha marcha atrás. E foi nesa marcha atrás cando as orquestras galegas foron as mellores e máis internacionais. Cando viaxaron por medio mundo e cando resolvían con elegancia nos escenarios máis variados. Tanto se falamos de gastar pista como de bailar o chic to chic. El sabor de tu boca fresca quiero llevar en la memoria. É a banda sonora de Emigración. É unha música de ida e volta. Primeiro foron as habaneras. Logo, pois chegarían os boleros, os cha-cha-chás. Mais adiante, por exemplo, dende Venezuela chegaron os vallenatos. Dende México as populares rancheras, esas mexicanadas que sempre nos gustaron moitísimo. Todo isto debemos yo en algunha medida a emigración, porque con esos barcos que traían a xente a Vigo e a Coruña chegaban tamén estas músicas. Os galegos levamos emigrando desde 1850. Que hoxe teñamos que volver a emigrar é terrible. Que tuveramos que volver a emigrar nos anos 50 e 60 foi terrible. Pero antes desa emigración, houve outra emigración da que temos vestixios que non entendemos. As casas de indianos, as escolas de indianos, os García Naveira, o Pasatempo, García Barbón. Toda a Galicia contemporánea está construída de emigración. A urbanidade, as ideas progresistas, as formas de asociación, o agrarismo, as novas formas de cultura urbana, a ciencia, todo eso aprendimos os galegos na migración. Debe ser vista, eu creo que hai que vela, en términos históricos desde hoxe, como un gran éxito. Un gran éxito por qué? Porque tiñamos unha economía agraria capaz de producir moitas persoas. É produto dunha agricultura que mellora, e que mellora moito, e a nosa agricultura que mellora moito, e produce máis fillos. Non é unha fuxida, non é unha resignación. Resignarse é quedarse, e non moverse, e non buscar saída. E os galegos, a nosa historia é justamente a contraria, non? A emigración é unha forma de loita, e das máis duras que podemos imaginar. O sea, a emigración é o camiño dos conquistadores, dos exploradores, mellor dito, non dos conquistadores. Que os galegos nunca conquistaron nada, pero exploraron moito, non? Desaparecen as cartillas de racionamento. España e os Estados Unidos de América asinan o acordo bilateral, bases militares a cambio de financiamento para o réxime. E tamén no 53, Marcos Pérez Jiménez chega á presidencia de Venezuela, inaugurando a era do petróleo e dos dólares. Venezuela mantívose como a última fronteira americana antes de que os galegos e outros colectivos españois marcharan xa cara a Europa, non? Tivo que ver, evidentemente, ca aparición do petróleo, a altura de fins dos 40, e a intención de quen gobernaba entón, Marcos Pérez Jiménez, que, bueno, pois promoveu, digamos, que iniciativas encaradas a fomentar na inmigración no seu país. Corrías a voz, como decían por aquí, de que nas rúas de Caracas dábanse patadas os bolívares, non? Pola rúa, de tanta abundancia que había.
Nese ambiente de bonanza económica do goberno de Marcos Pérez Jiménez, os músicos galegos, inicialmente os coruñeses, anímanse a coller o barco cara a Venezuela e buscar a vida nos salóns dos hotéis, nos casinos e nos cabarets. Yo quiero que tú vengas a bailar en la arena, por la mala o por la buena. Yo quiero que te pongas... No 54 os satélites actuaban no Casco Alfonso, nos Xardíns, polo verán, chega un empresario venezolano, un galego de Venezuela, que os leva a crealo. A viaxe tivo unha repercusión moi grande na prensa da CO, chega a Venezuela e fracasa. Claro, la xente preséntase como los satélites de España tocando música tropical. Quiero que te ponga tu pollera nueva. A música tropical aquí non conocíamos, entonces eles chegaron ainda encima, vamos a Venezuela, ali tócase moita música tropical, e procuraron tocar levar temas de alguna música tropical, pero claro, aquí facíamos o ridículo tocando aquela música. Ali tocan todo moi sincopado, moi colgado, e aquí tocábamos todo moi cuadrado. E había dos orquestas que marcaban en definitiva o panorama un pouco o que era a tendencia. Os populares e recordados Villos Caracas Boys e tamén os melódicos do mestre Capriles. Neste caldo de cultivo, a verdade é que os satélites atoparon a posibilidade de aprender dos millores. Ali estaba Celia Cruz, ca Sonora Matancera, ali estaba Machito, ali estaba Porfe Jiménez, todo, o mejorcito que había en toda Latinoamérica estaba ali. Eu escoitaba, despois chegaba a casa, practicaba aqueles ritmos que había escoitado antes que se me olvidaran, porque claro, ali che daba tempo a escribirlos. Mentres Álvaro Pita Alvarito e Pucho Boedo, os dous cantantes, quedan en Venezuela, o resto da orquesta volta a Galicia aos 4 meses coa lección ben aprendida. A partir desa viaxe de los satélites a Venezuela, a música das verbenas galegas comezaría a soar algo diferente. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8... Vinieron de Venezuela, pues traían, o sea, un espíritu de salsa, del merengue, del cha-cha-cha, del mambo, de toda la música latina. Era una delicia, era rompedores, rachaban con la pana cuando sonaban aquellos metales. Así que, moito antes de que en Nova York xurdira a palabra salsa, pois en Galicia xa había un son determinado que era que chegou grazas ao satélite. Creo que non descubrimos nada novo se contamos que os satélites eran unha formación de grandes músicos. Como non recordar, por exemplo, a Celso Béjar ou a familia do Sidor. Esta figura de Celso Béjar, aquel home hierático que tocaba con un traballo, un gran violinista, moi formado musicalmente, que sempre falando con ela, que decía, escutábamos uns discos de Glenn Miller e víamos onde acentuaban os sofós, ponendo ben, e aí colleron ese selo que se mantén. Por unha banda estaba o arreglista Sierra. Gracias a él, os satélites incorporaron o sonido do que eran as grandes big bands americanas. E todo isto combinado co traballo feito por Fixoi. Incorporou esta formación o talento, o estilo, un pouco ese rexistro que tiñan as grandes bandas. Patrulla Americana en forma ese saxofós cos trombós. I'm going to present to you this very beautiful Satélites Orchestra from Coruña. Ao marchar Sierra da orquesta, entrou Fixoi, que foi cando entrei eu. Aí, esa é a segunda fase da orquesta. Se decide facer música de Glenn Miller,
pero a aumentar máis o repertorio para facer a xente bailar. Pepe era un arranxista de moito talento, era un home cunha capacidade rítmica típica dos caribeños, que podría ser un herdeiro de Villos Caracas Boys, e que ademais estaba traballando en Venezuela nas orquestas punteiras e sabía como funcionaba todo o mundo da música dende as grabacións de discos e demais. Trouxe moito repertorio de Villos, moito repertorio de melódicos, e ese repertorio daquela non o tiñen as orquestas, porque para conseguir un disco dese tiña que enviarse un familiar que estuvese en Venezuela. Os satélites sempre tiveron os mellores cantantes, pero digamos que hai un home que o que para todos o dos satélites. O dos satélites é Sito Sedes. Sito Sedes foi a voz daqueles discos dos anos 70. El viviu toda esa época na que os satélites eran un grupo con disco, que era un grupo mediático. Papá e mamá, Papelito Blanco, Salve Sabrosa, e despois máis boleros como Que pasa entre los dos. Esos foron un éxito seguro. O Chinito, bueno, foi unha maravilla. Eu nunca me pensei eso, Eu entraba nunha cafetería, había aquelas rocolas que había que meter 10 pesetas. Eu, cando iba a tomar un café, estaba ali sentado, e empezaba a sonar, e sonaba Papá e Mamá. Pero por que outra persona as metere? Pois eso me levantaba a mí, que me ponía moi nervioso. Pero decía a muller, pero ti como te levantas así? Pois non sei, dame rabia estar aí escoitando as miñas cancións. Eu non fui que metí o peso, joder, sabes? Non me gustaba. Repasando os censos das orquestras galegas dos anos 50 e 60, non parece difícil atopar preto de calquera vila ou calquera aldea un par de boas orquestras para as festas patronais. Claro que se quería contratar as mellores, había que viaxar ás cidades, sobre todo a Pontevedra e a Coruña. En Pontevedra estaba o Bar Gloria, depois en Ferrol o Negresco, en Coruña a Tacita de Oro. Bien, agora explícoche para que servían esos bares. As comisións de festas, non había teléfono, pero era moi difícil, non? Desplazáronse a Coruña. Entón, todas viñan a Tacita de Oro. O que levaba a orquesta, o portavoz, estaban todos ali, toda a mañá, sobre todo polas mañás. E viña unha comisión, falaban. Bueno, por digo que despois e tal. Viña outra comisión, outro presupuesto, que día falaban. E depois o mío, pois viñan, bueno, dentro de unha hora, volvían ao sitio e cerraban o trato. Na Coruña había muchísimas orquestas. Estaban os Trovadores, que era moi buena orquesta, estaba Finisterre, estaba a Orquesta Mayo, estaba a Orquesta Españán, estaba a Orquesta Radio, estaba a Orquesta Sintonía, tamén, pero todos de 12 para arriba, non grupos pequenos. En Pontevedra tamén había moi boas orquestas. Estaba Florida, de Diosiño, collonista. Estaba Montes, estaba o Chico de Jazz. Poceiro, o señor Don Benito, que le llamaban, era un maestro, el acordeón lo tocaba, que era una delicia. Pero Diosiño salía y abría el acordeón con aquel estilo, con aquella, y vendía de una manera que era tremendo. Ahora, como tocar, eran buenos los dos. Pero yo creo que el señor Poceiro le dio clases a Diosiño. En Vigo apareceu a Sintonía. Por primeiro estaba a Orquesta Radio, pero logo apareceu a Sintonía e apareceu un sello distinto. A primeira vez que a vi foi un 15 de agosto na Cañiza, que eu non sabía nin que orquesta era. Nos dieron un repaso, pero fino, Os satélites eran buenísimos, pero tocaban aquela música que non lles gustaba. Moi ben tocada, para nós sí, pero non lle gustaba a moita xente. Nosotros adaptábamos ao público. Os satélites teñan montaban aqueles números e xa lle podía dicir de misa que, como dice outro, se non che gusta, problema teu. Eran orquestas moi distintas. Satélites, pois, era unha orquesta que non facía concesións. En cambio, Sintonía de Vigo sí que era unha orquesta que se adaptaban un poquinho máis. Xa comezaban a chegar os novos aires da música pop, dos éxitos da canción melódica, entón eles non tiñan problema, adaptaban o seu repertorio. Fomos tocar avión unha vez e habían estado eles o día anterior
os satélites. E, bueno, pedían unha jota. Unha muñeira, unha muñeira. E dixen eu ao señor, pero ustedes traen os satélites para atacar jotas e muñeiras. Xa por non decidir, bueno, ustedes traen cartos, pero de música a xente é moi ignorante. Despois da verbena chegaba o duro inverno e aí había que buscarse a vida porque o que se xuntaba durante o verán non daba para vivir todo o ano. As salas de festa era o sustento, pobre pero sustento, desde o mes de outubro ao mes de abril, onde as orquestas traballaban. Que había, cando eu entrei na orquesta había un tipo de salas pequeno, moi apretadiños, vivían. Os empresarios non podían pagar moito máis do que che pagaban, porque senón perdían dinheiro, e logo foron aparecendo esas macrosalas. A primeira creo que foi a Olimpia de Vigo, esa foi unha sala, aí non iban tantas orquestas, pero era unha sala de festas en condición. Logo Pasales, a Revolta, a Perla de Perlío, o 3 de Euros de Cedeira, todas esas salas que tiñan cabida para grandes públicos. E aí estábamos os invernos. España entra finalmente nas Nacións Unidas no 55. E o célebre director de orquestra Xavier Cugat actúa na Praza de Touros de Pontevedra ese mesmo verán. Xavier Cugat era un músico de éxito internacional. El era de origen catalán e fixo prácticamente toda a súa carreira vía Estados Unidos, aínda que antes, bueno, empezara en Cuba. Tocara cos millores, arreglista, multiinstrumentista, músico, compositor, impulsou a carreira de un montón de figuras, dende Esther Williams ata o mismísimo Frank Sinatra foron compañeiros seus no escenario. Tamén era famoso polos seus divorcios e polas súas mulleres, entre elas Abby Lane. Xavier Cugat estuvo, aparte que actuó y tal, y canciones toda aquella época, y con Abelén o Abelane, para que nos entendamos todos, físicamente era una mujer de aquella época. Claro, antes, ahora gusta una mujer más infinita, porque ella, una mujer tenía que tener de todo lo que tiene de una mujer. Simpática, aparte, y encajaba más porque veías a su marido, veías un tío mayor ya, de aquella, porque cuando vino a Pontevedra Xavier Cugat rondaría ya los 60 años, con su chihuahua, siempre andaba, y ella era una cría con 20 y tantos años, y causaba más sensación. Y esto era un sábado, y al día siguiente se fueron los toros, y yo me acuerdo perfectamente porque, casualidad, más esa estación donde estaba en Barrera, en el tendido 1, al principio del tendido 1. Y hubo una cosa muy curiosa de que delante de ella, además allí era un novillo casi engancha a Camacho, y ella se levantó con el susto, y al levantarse, pues la prepotencia que tenía, pues parece que se le desabrochó algún botón de su blusa y la plaza, por lo menos los que estaban cerca, se olvidaron de todo, y ella era muy simpática, tenía muchas tablas, saludó a todo el mundo y no le faltó, se abrochó. Queremos pensar que na Galicia daquela época non era nada habitual ver mulleres nas orquestras fora dos moi exclusivos ambientes dos cabarets. Nas orquestras galegas non querían mulleres vocalistas, non quixeron durante moitísimos anos. Eu preguntei por eso. De feito, no argot dos músicos orquestrais a cantante chamanlle a molécula, porque todo xira ao redor dela, que tampouco ten moito aquel, pero é así a nomenclatura. Cheguei aos satélites por medio dun representante que me chamou, os satélites van meter unha muller. E eu dixen, como? Os satélites, tes esa imaxe, esa orquesta seria, de xente de moito peso, dixen, unha muller, tal, que raro. Si, va meter unha muller, queren darlle un pouco de cambio, de dinamismo, de tal. E ala aparecín no ensaio na Coruña, casi morro cando cheguei ali. Todo o mundo sentado ali no ensaio, unha seriedade, unha cousa, aos 20 anos, así, ai, mi má, que fago eu aquí? Pero nada, provei unha canción, o típico, cantei, eu cheguei ali, cantei,
Entonces chamaronme fora, os 4 ou 5 que eran os que dirixían un pouco co carro. Interesache? Pois sí, e así empecé. Era moi chocante cando chegábamos a verbena e había outra orquestra e compartías escenario. Eu habitualmente axudaba a recoller, eu sempre procurei ser un compañeiro máis, non? Máis que nada por min, por facerme a miña vida máis fácil tamén. Isto de que houvese igualdade tamén me daba dereito a exixir, non? E recordo un día recollendo unha mangueira destas de sonido que tiven que ir desenchufala a metade da outra orquestra e todos o que escoitei naqueles 5 metros se yo conto meu pai non me deixa volver. Ese típico tópico muller orquesta minifalda, bus problemas. Sabes? Eu penso que era por eso, sencillamente machismo. E na festa igual, Ti estás no escenario, se a falda é moi corta, malo. Se a falda é moi longa, malo. Si... é complicado. Eu dixen ti, sal no meu escote, chea de vergoña desaparecí. Isto de meter unha muller no grupo era un pouco como medo de desfacelo o grupo, só pasaba e comentábano. Metechedes unha muller, eso non dura nin 2 días. Había unha cousa así. Me lo dijeron 1000 veces. Ata finais dos anos 70 a presenza de mulleres nas orquestras galegas era excepcional. Recórdanse 2 nomes. Manolita Pita, vocalista da Orquestra Leira, de Ferrol. Pero o caso máis recordado é o de Finita Gai, de Tabeallo, preto da Coruña. Te esperaba hasta muy tarde, ningún reproche te hacía. Foi a primeira gran artista que subiu un escenario, e iso sí que está perfectamente documentado, que era unha daquelas da zona de Castelo, ali en Tabeallo, unha daquelas rapazas que andaba coa máquina de coser na cabeza, era costureira, entón un día foi tocar a Orquestra Mallo, os grandes acordeonistas, sobre o escenario con un taxe que se fixera ela e deixou todo o mundo deslumbrado. Claro, para ser artista tivo que escapar da casa, porque dicía o pai que os músicos eran xente da tralla. Despois seguiu todo o curso honorum, despois queda embarazada de algún músico, ou ten relación con algún músico, o músico non quería casar, deixa todo en marcha a Venezuela. E Finita triunfa en Venezuela, xa está chamada a ser unha estrela naquel contexto, pero casa con un italiano repugnante que a obriga a retirarse da música. No debía de creerle, y sin embargo le quiero. Ata que por fin morre o home e con todo aforrado en Venezuela e moitos anos de traballo volve e monta unha sala de festas, a Martela. Mais hoxe de amores como andamos, Finita? Bueno, vouche dicir unha cousa. O meu gran amor é a música. Pero se encontrarase un Tarzán como ti, o mellor dicíalle... Finita... E nada te importa... Triunfou entre os vellos e triunfou entre os novos. E finalmente, nese momento de apoteose, ven unha enfermedade rápida e morre. O que iba a Alemania iba a traballar arreo unha cantidade de horas donde ademais non se permitía perder ni un solo minuto. Emigración está intervenida, digamos, non? Intervenida pola creación desde 1956 do Instituto Español de Emigración, que no caso europeo, ademais, firma unha serie de tratados bilaterais con determinados países de Europa que en ese momento demandan inmigrantes, non? O régimen necesitaba divisas como fora. Tiña unha economía autárquica, pero que non funcionaba, foi un fracaso absoluto, non? E o régimen encontrou unha vía en canalizar o que xa existía, non? Que eran correntes migratorias.
Estamos nun momento donde as orquestas de Galicia actúan por medio mundo. Se establece iso que se chama un circuito máis ou menos estable de inverno, que leva a que actúen pois dende lugares fríos como Helsinki ou como Oslo, pasando por Xapón ata a calidez de lugares como Marruecos ou como Rabat. Los españoles, los celtas, los magos de España son nomes de algunhas destas orquestas que gravaron discos e que chegaron a tocar e a triunfar en lugares que por aquela época realmente poderíamos calificar de lugares exóticos. O panorama musical coruñés nos anos 50 era extraordinario, con esas grandes orquestas, os trovadores, os satélites, e con estes grupos como os Tamara e o caso dos españoles, ese grupo que recorreu toda Europa e que chegou a tocar, xa sabes, e triunfar en Xapón e compartir escenario con Louis Armstrong, algo absolutamente fascinante. Chegar ao Teatro Colón, porque se viñeron de fora, eran 5 cada un co seu coche, non me podo decir a marca, eran coches destos grandes, non sei se era Mercedes, cada un co seu coche ali aparcado, unha expectación tremenda. Hay que matrimoniarse, dejarse de tonterías. Entre toda esta constelación de orquestas galegas que triunfaban e que rulaban polo mundo adiante, hai que facer parada e fonda nun personaxe peculiar. Manolo Mirás, cunha vida irrepetible, que andivo polos lugares máis impensables do mundo. El era peculiar e a súa maneira de comportarse tamén. Eu de Manolo Mirás, mi irmán soube por unha revista que chamaba La Naval, que había na Coruña, e que en esas referencias quedei fascinado e acudín ao seu libro, con título en 3 idiomas: Memorias controversivas de un músico trotamundos, Memory and Controversy, Memorus Casus Meus. Sufrirás pena, olvidar, y si te olvidan es peor. O libro chega ás miñas manos, eu che falaba do piso de estudantes que compartíamos en Santiago. Dous colegas meus, grandes amigos actualmente, facían filoloxía como min, e os tres pois compartíamos esta visión un pouquiño cáustica e un pouquiño ácrata da creación literaria, e estábamos dispostos a rirnos prácticamente do que caesen nas nosas mans. Son unhas memorias en varios pretendidos idiomas, entre eles o galego, o inglés, o francés, o italiano e o portugués, un pouco a consonte este home vai viaxando pois a distintos países, a Brasil, a Argentina, e fai gala dunha expresión idiomática que non ten precedente nas nosas letras. Un conxunto de historias entreveradas, ademais, cun estilo literario moi característico da época, moi de, se pode dicir así, moi de corintellado, de fotonovela, cunha expresión que quere ser culta, pero que non dá a talla, claro, e entón se chega a un hibridismo absolutamente, como digo, absolutamente descoñecido nas nosas letras, non? Somos un pobo de artistas, esa é a clave. Entón falamos de un universo, de un magma brutal, no que todo está por contar, esta visión do artista máis próximo que ven do contexto rural e que de repente aparece nos grandes escenarios de Nova York, de Brasil ou de Venezuela con naturalidade pasmosa, é un caso que se repite constantemente. Un golpe de Estado pon fin á ditadura de Marcos Pérez Jiménez en Venezuela. Fidel Castro derroca o réxime de Fulgencio Batista en Cuba no 59. E los Tamara gravan o primeiro tema en galego, Galicia Terra Nosa. Galicia Terra Nosa foi unha composición do ferrolán Manuel Manso que formaba parte do repertorio de Los Españoles. Este grupo e Los Tamara coincidiron actuando no Casino de Montré e Prudencio Romo pediulle a Los Españoles permiso para gravar esa canción. As túas festas. Galicia Terra Nosa, na voz de Pucho Boedo, converteuse no primeiro gran éxito de Los Tamara. Vimos os españoles que viñan de
de Ámsterdam, e viñeron a tocar a Montreux. Entón nos fomos a velos. Entón tamén pedimos a partitura. Nos deron a partitura e ao chegar a Madrid a gravamos. Antes de que os Tamara naceran, creceran e acabaran sendo pois ese gran grupo que foi, pois xa facían das súas musicalmente, intentaban buscarse a vida en distintos lugares e cafés concertos que por aquela época pois eran moi habituais que había por Santiago. Alberto Romo, o seu irmán Prudencio, o seu cuñado e un rapaciño novo de Palmeira, Quique Paisal, estaban tocando en Compostela e deixáronse seducir pola idea de Manolo Paz. Manolo Paz era o instigador do grupo, o rapaz que estaba en Noia, que dende Noia quería formar, aglutinar un grupo de músicos para facer algo como os Platters. Había un concurso en Vigo que aquel que gañara podía tocar durante un tempo no Náutico de Vigo, ese era o premio. Gañaron, foron tocar ao Náutico e un dos que acudiu a velos tocar era o responsable da programación musical de casinos da órbita francesa que habían en África, Marrocos, Alxeria, Túnez. Entón ese home viunos tocar en Vigo, na escala que fixo o barco, falou con eles e dixo en 3 meses en Marrakech. Estamos falando nunha época en que había franceses buscando esa vida por ali, había, era África, a parte norte de África era un devir constante de xente e sobre todo nestas zonas de influencia francófona, pois había moita actividade. Aquel primeiro percorrido polo norte de África permite aos Tamara crecer musicalmente. É a primeira vez que se teñen que enfrontar en lugares majestuosos, de luxo, fronte a un público exquisito, fronte a un público entendido, e salen satisfactoriamente desta circunstancia. Era un grupo que bebía das fuentes de la música francesa, digamos, ¿no? Tenía esa riqueza, por parte, la ventaja de los Tamara es que eran músicos, y se notaba. Y en Casablanca, y en Rabat, en Tetuán, y todas partes actuaban mucho, ¿no? Creo que llegaron a ir a Egipto también, inclusive, a Turquía, también fueron. Tuvieron un buen periplo, ¿no? Actuaron en el casino de Tánger, que inauguraron en los 50, y en el casino actuó, aparte de George Charles Navour, actuó Becot, actuaron los Platters. La favorita del sol. O seu retorno a Europa débese á Guerra de Alxer. Colleunos de pleno, de cheo, a guerra. Eles estaban tocando ali en locais moi prestixiosos que estaban controlados por, non imos dicir mafia, pero por grupos marselleses, e por eso, cando xurdiu o conflicto, eles foron cara a Marsella. Xa en Marsella, a los Tamaras a elles un contrato moi importante para actuar como orquestra estable no Olimpia de París. E precisamente nese momento, Germán Olariaga, o cantante, decide abandonar a formación. Obrigados a buscarlle un sustituto, Prudencio Romo chama a Pucho Boedo, o mellor. Pero é no Olimpia de París onde eles, por fin, son un grupo que grava, que ese é un salto cualitativo enorme en aquel momento. Por un lado graban covers, versións de cancións de éxito, como Zorba el griego, como el twist Ahí viene la letra, e por outro lado graban música en galego.
Los Tamaras regresan a España. Nesa época son habituais nas mellores salas de baile de Madrid e Barcelona, onde van moitos outros artistas e onde Pucho Boedo triunfa co seu enorme carisma. Era como un dios para todos nosotros. Yo cuando vine a Madrid, ya te conté, entré en la cafetería California con Joaquín Prat, en la calle Salud. Allí estaba Pucho Boedo y le dice Joaquín: Pucho, aquí tienes a un paisano que viene a triunfar a Madrid. ¿De dónde eres, rapaz? De Padrón. Coño, en Padrón actuéis. Sí, actuaches, le dije, en unas fiestas que organizaba yo, las fiestas de Picusa. Me hice muy amigo de él. En los tiempos malos intenté ayudarle y no se dejó. No lo permitía. Cantaba en gallego como nadie. Además lo sentía. Era un gran hombre. Era un destroyer. Pucho era un octámbulo. Después tenía éxito con mujeres. Era un planchón. Aparte de cantar ben, vendía moi ben o artículo. Sabíase, eu non sei, tiña unha forma de poñerse no escenario que xa esa xente se quedaba mirando para el. Xa hai xente que ten un don. Estaba serio, cando cantaba unha canción desas con contido, vivía. Si non o vivía, parecía que o vivía, é dicir, era artista. Pareceme un crooner asombroso. Ten unha voz fermosísima, redonda, moi ben timbrada. Encantábame a emoción que poñía cando cantaba e os fraseos. Nalgúns casos recórdame a Sinatra. Mira o que che digo. El sol ya no alumbra más, es gris todo el cielo azul. Pucho Boedo viña dunha familia moi humilde, moi necesitada, con moi poquinhos recursos, e que incluso ademais sufriu represalias políticas na Guerra Civil porque era xente vinculada á República. Pucho, pois, hoxe en día ten en Coruña unha estatua, ten unha praza, está a piques de alcanzar, eu creo que se alcanzou, eso que podemos catalogar de mito da música popular. La Coruña era unha persona moi querida, pero era un tipo que tampouco se daba importancia, andaba pola calle real, andaba por lo Virloc, andaba por lo Ventorrillo, non era unha persona querida, Tiña un carácter así serio, pero a súa xente da Coruña era moi coruñesa. Xente da súa quinta, da Coruña, independentemente do estatus social ou contexto, todos afirman ter coñecido a Pucho Boedo persoalmente e que era o seu amigo, sí, Puchiño, non sei que, dentro dos ambientes tabernarios que me prestan tanto, ambientes mesmo moi conservadores. Nos últimos anos da súa vida, Pucho Boedo padeceu unha grave enfermidade que o mantivo alonxado dos escenarios. A Pucho Boedo fixeronlle soadas homenaxes. E un mes antes de morrer, quixo actuar en directo na televisión de Galicia. ¿Quién fue el pintor que unió con su pincel? Pucho Boedo, primeiro que dixo foi: estando vos vou, pero ten que ser cantando en directo. Dixo, eu non vou facer parodias a ningún lado, eu nunca me dediquei a eso. Pucho fixo un esforzo moi grande e non durou moito, porque Pucho morreu un mes e pico despois. É dicir, estaba cantando un home que estaba nas últimas, pero tiña unha forza tan grande interior, tiña tantas ganas de cantar aquelas cancións galegas. Fixadevos ben se lembrades aquela grabación cando canta o texto de Curros, o sapo, velle o sapo, con que forza, digo, sapo, cro, cro. Provedo bello, os anos cantado, ergueuse da pedra e o pau rectado, virou para os teos, co puño pechado, e cara aos tauzales, Rosemando marrechou
Canta, sapo, canta, ti eu somos dous. O sapo coía, repuxo, tra, tra. Tra, tra. Voces ceibesos da chamada Nova Canción Galega preséntanse na primavera do 68 en Santiago de Compostela. No mesmo ano, Celso Emilio Cerreiro publica en Venezuela Viaxe ao País dos Ananos, con gran polémica entre a comunidade galega de Caracas. E 5 anos despois, en 1973, Ana Quiro grava Galicia Terra Meiga, o primeiro himno que lle adica a emigración. Esa outra emigración máis próxima que levou a moitos galegos a traballar como camareiros en Madrid ou como taxistas en Barcelona creou unha banda sonora que tanto lle dá cabida á muñeira como á chamada canción española. Foi no 1890 cando en negra noite con gran temporal. Eu chego a Barcelona cando xa Ana Quiro é unha artista coñecida, representar a España nos festivais de Malta e de outros países, estiveron nun festival en Tenerife, estiveron no festival de Benidorm, tiveron moitas zonas cancións. Había unha que decía, en Málaga hai que tener un apartamento. Así ronda el esmerja y antequera, donde el invierno, donde el verano es primavera. Ana chegou a gravar a canción que España presentara, que a Televisión Española presentara no Festival de Eurovisión e que gañara con Salomé nun curioso empate a 3 ou unha cousa así, non? Ana Quiro nace na Castañeda, en Arzúa, e con 9 meses vaise co seu pai para Pineda de Mar, que está perto de Barcelona. Cando se convirte en cantante, le gustaballe moito cantar, eso que traballara nun taller, bueno, fixera moitos traballos, pois se pensa nun nome que a vincule con Galicia. E Quiroga parecía un apelido moi galego, que o é, e que podía pois facerlle pensar a xente tal. Entón ponse Ana María Quiroga. Nunha viaxe que foi a Galicia para cantar como cantante, digamos, de estilo xeral, no? Estilo pop ou de estilo, chámalle como queiras, coñece o mestre Manuel Muñiz, que era, para isto era un home que tiña unha visión moi especial das cousas, decátase de que en Ana Quiro había un artista para Galicia e para o galego. Ofrecelle gravar a canción Galicia Terra Meiga, que era unha versión dun tema popular que se cantaba aquí, pero que el lle poñe unha letra moi boa para os emigrantes, porque todos nos emocionábamos moito, non? Cando nos falaban da terra propia. Quero che cantar Galicia, quero che cantar Galicia. Un inmenso repertorio de inspiración popular, máis ou menos galego, é o que conforman ese tándem de Manolo Muñiz como compositor e de Ana Quiro como cantante. E semella, todo hai que dicilo, que aquí, nesta carreira, sempre primou máis o que era a cantidade en detrimento da calidade. Ana, como era unha migrante real que sofrira todo eso, pois empezou primeiro a viaxar a América. As presentacións de Ana Quiro no Club Deportivo Español, que se chamaba así, pero estaba dirixido por Francisco Ríos Seoane, de Ordes, os milleiros e milleiros de persoas da orixe galega que se xuntaron para ver a Ana Quiro foi terrible. Ana comentounos moitas veces que ia para lá cargada con maletas cheas de cassettes, non de discos, de cassettes, porque ese era público de cassette. E por que a quería a emigración? Porque se sentía identificada con ela, porque Ana as cousas que cantaba eran clarísimas: non queremos emigrar, Galicia é a nosa terra, viva Galicia, etcétera, etcétera. Que ti que vas a facer? Pois claro que sí, berrar que sí. Cada momento que pasa, Galicia quero che máis, quixera morrer en ela como morreron meus pais. A Orquestra Compostela, de Manolo Muñiz, máis que polo seu nome, chegou a ser coñecida polo nome de a Orquestra da Emigración. Muñiz dalle personalidade a Orquestra Compostela e convirte na Orquestra da Emigración, digamos, o Parque Ana Quiro, porque el tamén levaba a Ana Quiro e lle compoñía para Ana Quiro. Entón, a Orquestra Compostela ten a mesma filosofía, digamos, de cara aos galegos do exterior de Ana Quiro.
en esta villa preciosa. Tuvimos viajes, empezamos con Suiza, Alemania, Francia, Holanda, por Europa. Y luego ya Muñiz la empezó a introducir por América. Aquello iban a recibirte al aeropuerto como si fueras un dios. Aquello era... Pero bueno, con banderas de Galicia y Orquesta Compostela, bienvenida, les esperábamos y tal, y bueno, tremendo, eso era tremendo. Y después actuar para semejante cantidad de gente. En el Deportivo Español había como 16.000 personas. É a orquestra que máis discos grabou, xa non digo en lingua galega, grabou moitísimas cancións, centos de cancións en lingua galega. O que ocorre é que a Orquestra Compostela, como tiña, digamos, unha ideoloxía ou, digamos, unha filosofía moi propia, tiña un problema que non é pequeno, que é que gravaban tantos discos que terminaron sin gravar eles. Gravaban músicos de estudio, en moitos casos teclados, etc., e iban os cantantes a poñer a voz. Nada te pido, nada te debo, me voy de tu vera, olvídame ya. O único inevitable era evidentemente o seu cantante Miguel Torres. 30 anos, 3 décadas como voz da Orquesta Compostela. El non é galego, el era do Bierzo, e traballou como mineiro. En un momento determinado, pois, recibe unha oferta para ser cantante dunha orquesta de Negreira, e abandona as profundidades da mina para subirse ao escenario donde aí sigue. Mi padre era maderista y barrenista, y ya empecé primeramente de vagonero, después de picador, y luego ya me metí con mi padre de barrenista. Cantaba mis canciones, aquello de Soy minero y El agua de la avellana. A mí me gustaba mucho Antonio Molina. Siempre fui un admirador de Antonio Molina porque tenía arte puro. Despois de máis de 30 anos na Orquesta Compostela, Miguelito se resiste a cortar a coleta e decide continuar en activo. Lo pasaba mal, sin la música. Incluso íbamos a verbenas, mi mujer y yo íbamos a mirar alguna verbena, y yo tenía que marchar, ¿no? Porque no aguantaba y era demasiada presión la que tenía. Leva xa 10 anos na Orquesta Poceiro e non sei se me fallan as estadísticas, pero creo que pode presumir de ser o cantante galego con máis anos ininterrumpidos en activo. Y ahí fue cuando me ficharon. Coño, pruebas un año, esa voz tiene que seguir para adelante, no puedes dejar esa voz ahí dormida, hay que explotarla y qué tal. Y ahí fui por un año y llevo... va para 10 años ahora. Miguel Torres, Miguelito, o Mineiro, el Tijeritas, é o último dunha estirpe que nos convidaba a bailar ben xuntiños, a facer o chic to chic, como din os especialistas en Gastar Pista. Bien pagado fuiste, mujer. Y así pasan los días y yo desesperado, y tú contestando, quizás. Estás perdiendo el tiempo.